celebración da conmemoración do 400 aniversario da construción do Santuario das Ermidas, ou debería decir das Ermitas, como o Valdeorrés, dese galego con influencia castelá que tanto falamos por aquí, por a nosa comarca. Para min é unha satisfacción. Tamén quixera agradecer pois, ao delegado da Xunta de Galicia en Ourense, Manolo, que se achegase hasta aquí, e tamén pois, a Emma do Inorde por a aposta que fai o Inorde por a promoción da nosa contorna da comarca de Valdeorras e especialmente das Ermidas. Sei que é un ben patrimonial especialmente querido na Diputación de Ourense e tamén, pois nada, quería agradecer toda a asistencia de alcaldes, concelleiros e amigos das Ermidas xa. A verdade é que eu creo que todos os que estamos aquí en algún momento peregrinamos ou viñemos ás Ermidas de pequeno. Eu penso que os meus máis antigos recordos que teño de festa pois foi nas Ermidas, no Adro, pois comendo aquelas rosquillas porque me traía a miña avoa e era sempre un motivo de celebración. E mesmo eu fui un peregrino desde a rúa, pois sendo moi novo, con 10 ou 11 anos, peregrinei estas Ermidas. Quero dicir que o Santuario das Ermidas, que todos levamos dentro, pois é algo que sempre está presente na nosa vida. E como decía antes Mari Carmen, as Ermidas non é só o Bolo, o alcalde e membros da corporación e cidadanos do Bolo. As Ermidas é de toda Valdeorras, fundamentalmente. Eu vexo xente de Carballa de Valdeorras, do Barco, de Vilamartín,